Xa non está na chamada. E, bueno, agora marchamos de Portugal, porque este maratón segue, non para, cara ao corazón de Europa. Guiados por Marta Otero, marchamos cara a Bélxica. Marta, graduada en xornalismo pola USC, traballa como xornalista local no diario La Opinión da Coruña. É tamén integrante do comité de redacción e colaboradora da revista Luces e ademais é colaboradora de Radio Coruña Cadena Ser e no podcast de actualidade política Actualidade está sobrevalorada. Bo día, Marta. Estás Bo por aí? día, que tal? Bo Sí, día. aquí estamos. Adiante. Sí, non sei se me ve porque non estou vendo agora mesmo. Sí. Eu tiro para Escoítase... diante. Sí, tira para diante. Todo Escoítase mal. perfecto. Sí. Vale, bueno, pois supoño que teño que presentar os meus compañeiros de conversa moi ben. Aparte, Efectivamente. me encanta que me tocara Bruxelas, porque a verdade é que é un país no que a priori non me parece, pero hai un arraigo aí, unha galeguidade bastante forte, bastante presente. Xa aí ata penso que galegos de segunda e terceira xeración mantendo aí a galeguidade en Bruxelas. Eso está moi ben. Pois hoxe van nos acompañar Serafín Pazos Vidal, que xa prácticamente un nacional de Bruxelas, sinta que galego, e Caran Novo, que tamén leva tamén uns aniños ali, pero menos. Bueno, Serafín é analista de políticas na Unión Europea e bueno, reside ali dende hai 20 anos e, bueno, vos en IGADI coñeceselo ben porque é responsable da liña da Unión Europea no IGADI. Bueno, tamén responsable de distintos proxectos europeos relacionados bueno, pois, de investigación, política europea, municipios, unha chea de cousas. E despois está Caran Novo, que, bueno, que é un destes víctimas da fuga de cerebros que sufriu Galicia últimamente, pois, nos últimos anos, e que ao non encontrar oportunidades no seu aquí, el estudou económicas de Vigo, e ao non encontrar oportunidades no seu, pois marchou ás Europas, o que facían antes os nosos devanceiros, pero agora xa non lles chaman emigrados, chamanlles expats. E dali, pois, entre outras cousas, fundou tamén o Festival Emigración, que penso que é algo do que falaremos moito nesta conversa. Así que, sen máis, non sei se están por aquí, que queren facer acto de presencia. Sí, bons días. Hola, Serafín, que tal? Moi ben, encantado de escuitarte e falar contigo, de que, bueno, estou acostumado a escuitarte hasta recentemente, cada semana ou 2 semanas no podcast de Actualidade está sobrevalorada, así que é un pouco curioso falar con sí. quen estás acostumado a escuitar a mí. Bueno, xa non sei que pensar disto, vou marchar desta conversa. Porque agora que me pos cara non sei se cumprirei as expectativas. Bueno, Serafín, pois contame un pouco, como, digamos, ti te relacionaches coa galeguidade de Bruxelas ou como atopaches esa galeguidade cando chegaches allí? Pois, certamente, eu fixen agora 21 anos en Bruxelas, contrariamente ao que decías, o da fuga de cerebros non é algo da crise de 2008, as seguintes tal, eu son tamén parte deso, igual non a situación non era tan complicada no ano 2000, pero 2003, pero, bueno, tamén bastante, tampouco, bueno, sociedade que temos é que e tamén foi unha das razóns polas que emigrei. Pois, é interesante, a ver, eu, aparte de traballar alrededor das institucións europeas todo este tempo, pois tamén tuve unha certa actividade de difusión da cultura galega. Existe unha asociación desde a EDOS no ano 2006 que se chama Couto Mixto Bruxelas, fui un secretario uns cantos anos, fixéramos, e se sigue facendo, por certo, presentacións de libros. Existía, curiosamente, unha librería galego-portuguesa, casualmente ao lado da miña casa. Existía tamén unha tenda galega ao lado da miña casa tamén, cerca ali da Comisión Europea, durante moitos anos. Tiene unha cousa bastante curiosa. A parte formada por xente como a min que non emigraron por razóns económicas laborais no sentido tradicional, senón máis ben unha emigración profesional máis actual. Bueno, nesa asociación fixemos o Festival de Cans en Bruxelas uns cuantos anos. Fixemos varias ocasións ao director da... Entonces é curioso porque, bueno, pois é unha actividade bastante curiosa, pero o que destacaría aquí é que
era un movimento, e sigue sendo un movimento asociativo de xente que veu o que se chama migración de maletín, por decirlo claramente. A migración de maleta era curioso porque, bueno, para empezar, estaba xeográficamente ubicada na zona de Pordeal. De feito, hai un menhir como este que hai en Coruña, cun furado no medio, que puxo Fraga no seu día, porque ese era o barrio galego de Bruselas. Era un barrio galego, tal cual. Era un barrio onde había un predominio do barrio dos galegos, agora hai máis ben portugueses. E pois había dous centros galegos, un deles aí e outro no centro que se pagara co Estado belga, se pagara, bueno, parte da Xunta tamén, que acaba de cerrar, cerrou hai un par de anos, e que era a maior sala de eventos privada de Bélxica. Bueno, por acabar, eran inmigracións completamente estancas, e seguiron sendo durante toda a miña época. Moita xente non sabía que esa gran sala de festa que se creaba para eventos era realmente o centro galego. Unha vez fixeron un evento con Gales, Escocia e Galicia, e os galegos non sabían que era aquilo o centro galego. Entonces, había unha biblioteca, unha enorme biblioteca, pagada con fondos públicos galegos, que non se usaba. Entonces, realmente era... Bruselas demostra un pouco a complexidade das inmigracións, diferentes migracións galegas e diferentes identidades galegas como compartimentos estancos. Perdón que me estendí un poquinho, pero bueno. Nada, estupendo. Moi ben, pois, Karan, que ti chegaches, bueno, un pouco máis tarde, non? Que Serafín a Bruxelas, e seguro que atopaches o Couto Mixto tamén, porque segue estando moi activa, pero seguro que o panorama era un pouco distinto en canto a galeguidade, non? Sí, efectivamente, eu cheguei no 2020, despois, bueno, durante case a pandemia, non? Que rematei o grao, fixen unhas prácticas en Santiago, e foi, bueno, a raíz de que un colega dixera, bueno, aquí se está ben, non sei que, bueno, sempre digo, non, que dixo que había traballo, facía bo tempo, as restriccións do COVID non eran pa tanto. Bueno, a verdade é que un de tres, non? Porque fai un tempo peor que en Galicia e as restriccións do COVID eran peor, pero bueno. Sí, efectivamente, eu cando cheguei, si ben é certo que o primeiro ano quizáis abrallado polo crisol de culturas que hai en Bruselas, non sentín esa morriña, bueno, morriñas en lallarse, non? Así como esa necesidade de casa. Despois, sí que empezou a ver un pouco. Eu o que me encontrei é que non había centro galego porque pechara hai uns anos, non, digamos, se impulsaba nada a nivel institucional, non? Pero sí que encontrei, bueno, a asociación que di Serafín, gracias a que encontrei por Twitter a Dani Ugarte, non? Tamén, que é outro que anda por aí. E sí que, bueno, estivo moi ben pois acudir a esas presentacións de libros, pois recordo Carlos Callón ou Diego Ameixeiras, o que decía Serafín, pois viña Alfonso Pato a proxectar un par de curtas do Festival de Cans de Cine. E bueno, sí que cubriu parte do que botábamos de menos, non? Tanto eu como os meus amigos que case emigramos en bloque a Bruselas, que somos aí pois uns cuantos da nosa quinta, a mesma que tú, Marta, pois ponlle que nacidos entre o 95 e o 2000, máis ou menos. Pero sí que ben é certo que intentamos crear aí algo que se parecera máis o que queríamos nos, no senso de que queríamos disfrutar da cultura e da nosa galeguidade tal como facíamos en Galicia, non? Queríamos socializar tal e como facíamos en Galicia. Queríamos tamén ser parte do movimento cultural que hai hoxe en día en Galicia. E, bueno, así nace un pouco o Emigrasón. Serafín, ti foches o Emigrasón algún ano? Pois non, porque nas dúas ocasións me cadrou estando fora. O tal ten curiosamente. Pero non, outra xente sí que foi. Pois sí, xa para o ano non o podes perder, se hai próxima edición. E contademe un pouco como se organiza a día de hoxe a diáspora, a migración galega en Bruxelas. Falábamos ao principio da conversa pois desas distintas xeracións. Serafín, penso que ti xa formaches, botaches raíces ali, xa tes bueno, formaches unha familia ali e cara, bueno, ainda estás a tempo, como se traslada esa galeguidade de xeración en xeración?
Bueno, empezando para eso, es decir, vivir en Bélxica, Bruxelas non significa vivir en Bélxica. Eu realmente non vivo en Bélxica, estou máis ao cabo do que pasa en Galicia, realmente a tecnoloxía e as comunicacións prescriben do que pasa en Bruxelas, se son honesto. De feito, diría, non revelo nada que non se diga alguén da miña xeración, poucas amigos belgas tes. Bruxelas é un país, Bélxica é un país moi curioso porque é un país formado por comunidades nacionais moi estancas en donde realmente se vives en Bruxelas no contexto da Unión Europea tes a relación con Bélxica que irías ter, pero non é algo que te impón vivir en Bélxica, non te volve como os que estábamos na roda anterior que vivían en Portugal, estaban como en proceso de asimilación a Bélxica. É dicir, a Portugal, non pasa eso en Bélxica para nada. De feito, eu levo aquí 20 anos e non falo neerlandés. Falo francés porque é un idioma doado de aprender. Na vida realmente diaria só uso francés para ter problemas cando hai, bueno, para ter discusións cos belgas, coas administracións, cos tal. Entonces, digo que Bélxica, é dicir, estou exagerando, sendo un pouco polémico, pero realmente non é un país normal, digamos. Ni Bruxelas é un sitio normal nese aspecto. Entón, a Bruxelas que nos que falamos é unha parte da cidade que é parte moi excepcional do que é o país, porque para empezar é a cidade do mundo con máis estranxeiros despois de Dubai. Digamos que máis agradable que Dubai, obviamente. Pero vamos, que volvendo á túa cuestión, é dicir, son circunstancias diferentes, porque, por exemplo, esta migración que che decía máis laboral, digamos, no sentido de labores manuais, que se chama de colo azul, por cuestión xeracional está desaparecendo. Por exemplo, case todos eran da zona de Meis. Te ibas á zona do Concello de Meis e todas as casas tiñan xente aquí. Eu iso ainda cheguei a ver. E cheguei a ver tendas galegas, bueno, de feito existe unha que se chama España Calidade, pero realmente son galegos. Pero realmente eso xo vin, pude ver como testemunha. Había un restaurante galego que chamaban Casa Galicia, ali na zona de Pordeal. Entón, unha migración que, bueno, que pasou co centro galego, independentemente das circunstancias por las que se cerrou, nunca se supo ben como foi a cousa, pois cuestión xeracional, esta xente, pois, ou se volveu ou morreu. Depois, estas xeracións como a miña, as anteriores, as que entraron coa chegada na Unión Europea, pois tiñan unha relación moito menos implicada na realidade belga porque eles vivimos no mundo europeo. É curioso falar con Karan porque, claro, é como daste conta, claro, porque cando eles naceu eu prácticamente estaba a punto de vir para Bélxica, non? Entón daste conta de que te faz maior. Entón tamén, bueno, pois, o problema que pasa coa presencia galega en moitos sitios, en Bruxelas, é que son xeracións que traen a súa aportación, pero que non teñen un legado, é dicir, non se incorporan a unha forma estrutural, orgánica, nunha maior presencia na realidade bruxelense, na realidade belga. Simplemente son xeracións que, bueno, que identifican necesidades propias do seu colectivo e que dan solucións para ese colectivo. Entón, toda a enorme actividade que tuvo o Centro Galego foi para ese grupo de xente, non para os galegos en xeral. Claro. É un pouco que decicaran, é dicir, bueno, pois que facemos nós, eu non critico, me parece ben, bueno, para este grupo de xente que estamos aquí. O que non se fai é incrementar a pegada galega en Bélxica, en Bruxelas. Realmente é o problema que moitas veces non chegamos máis alá, senón a xestión das emocións comunitarias, digamos, ou grupais dunha parte dos galegos que existen aquí. Karan, que opinas? Sí que é certo, a ver, o que di Serafín, que ao final nos o que facemos é un pouco para o que dicía antes, ¿no? Para disfrutarmos ou para sentirmos nos como na casa, sabes? Sí que é certo que no noso bueno, no emigración sí que atraemos a xente belga nunha minoría, non? O sea, tiñamos os datos do ano pasado e se bien é certo que viñeron galegos dende 15 países diferentes, había tamén 13 nacionalidades diferentes que asistiron ao evento, non? E iso con grupos que, en teoría, non tampouco son tan coñecidos fora. Agora ben, se algún ano trouxéramos a
Bayuca, Tanxugueiras, que sí que son coñecidos fora, coñecidos polos belgas, igual sí que habería máis xente que ven, non? Pero, lógicamente, pola natureza do noso festival pequeno, autoxestionado, digamos que facemos un pouco fora das nosas horas de traballo, por agora aínda non estamos pensando en facer arraigo en Bruselas, en Bélxica, senón en disfrutar para que disfruten os galegos e as galegas, non? Sí, pero aí tamén vos permitiron conectar, digamos, eso, seguro que Serafín tamén algunhas das iniciativas nas que participou con eses galegos pois que nunca viviron en Galicia, pero que son galegofalantes francófonos, non? Como pode ser o grupo, por exemplo, o corrésimo grupo Alumea, non? Que son xa a segunda, terceira xeración daqueles primeiros integrantes do Centro Galego que pois seguen mantendo, conservando e pasando a tradición galega e siguen aprendendo a tocar a gaita, aprendendo a bailar, aprendendo a tocar a bandeireta. Efectivamente, aí, por exemplo, xa que dis de Alumea, non? Sí que é certo que o Centro Galego sí que impulsou a grupos e agrupacións como Ialma, que sí que pode ser algo máis coñecida en Bélxica, a Verónica Codesal, que se presentou con Bélxica en Eurovisión no 2000 e poucos, quedou segunda, de feito, cun idioma inventado, se non recordo mal, bueno, non o recordo, eu xa é de lida, Serafín, ti igual recordas, pero... Sí, no 2003 foi ano que cheguei. Pois eso, que sí que, lógicamente, un centro con máis, con máis pegada, quizáis, no territorio. Porque, ao final, non eran galegos que estaban emigrados algúns, senón que xa eran segundas e terceiras xeracións. Ergo xa eran galego-belgas, non? Xa falando disto, un pouco para concluir, hai algunha figura, digamos, que deixase algunha pegada ou quedase galega, digamos, en Bruxelas? Que quedase un pouco no imaginario do país, na historia, fose responsable de algún fito, que se recoñecible xa non só polos galegos ali, senón tamén polos autóctonos. Pois eu diría precisamente Verónica Codesal. Pero, tristemente, o problema é iso, que non é como... É dicir, eu, por exemplo, eu traballei moitos anos con Escocia, que non son nada numéricamente en Bruselas e son capaces de ter unha pegada máis clara porque teñen unha maior desexo de promocionarse cara a fora. O problema que temos estas emigracións é que, por exemplo, coa xente de Ialma e tal, pois sí que ten habido certa relación nas actividades nas que eu participei, en algunha vez gentilmente nos cederon algún locales e tal, pero digamos que son como non xeneran sinerxias. Por exemplo, cada vez que ven unha xeración nova, por exemplo, ahora Caran é novo, pero nun momento será vello, e verán outros galegos, que farán outra migración, e empezarán de cero. Non hai unha creación real. De feito, cando se cerrou o Centro Galego foi unha sorpresa para todos, e había un feixe de bens patrimoniais que algúns pertenecían ao patrimonio belga, ao patrimonio galego, ou incluso as actas das organizacións, que para o tema dos historiadores, eu traballei algunha cousa de proxecto de investigación ao respecto, que desapareceron. É dicir, que ese é o problema, que son movimentos migratorios moi individualizados ou por segmentados e que non xeran capacidade de herdar uns a outros. Ese é o gran problema, que non é exclusivo de Bélxica, digamos que aquí é un pouco máis obvio, porque, claro, é unha cidade dentro dunha cidade que realmente solo a parte desta migración laboral de colo azul, sí que tuvo unha certa implicación e coñecemento no seu día cando era unha comunidade abundante en Bélxica. Sin embargo, os que vimos despois, pois moito menos, porque temos unha relación moito máis instrumental co que é o país Bélxica. Cara, non sei se queres engadir algo da túa perspectiva para pechar. Eu diría que estou de acordo con Serafín. Sí que hai certo que hai figuras que tiveron pegada en Bélxica. Por exemplo, recordo que me comentaban que un dos que fixeron o metro de Bruselas era galego, non? Pero sí que non tiveron pegada máis alá diso. Non hai unha figura representante que digas ti, hai un... Non, eu diría que non.
Bueno, pois con isto, con esta reflexión así optimista, imos dar paso á seguinte conversa. Moitísimas grazas a todos por participar neste maratón, por Moitas convidaros, grazas. Gadi. Moitas grazas. Moitas grazas. Moitas grazas, Marta. Moitas grazas, Serafín e Caran, polo vosso tempo e a vosa aportación sobre a emigración galega en Bruxelas e en Bélxica en xeral, non?